E a partir de pois, eh, aí, pouquinho a pouco, pois, se foi levando a gestoría, pois, toda a documentación, apare, iban aparecendo reclamacións dos proveedores de conforme non se lles estaba a pagar. Logo se aprobou en xunta directiva a petición miña eh, chamar a todos esos proveedores para contrastar as, as débedas que había. Efectivamente, así se fixo, hasta que chegou un momento que que xa non se puido facer máis por culpa de que nos, eh, nos cortaron a línea telefónica, xa que non, non pagábamos, non pagábamos e non pagábamos porque non había, non había un euro. Non? A nosa chegada, pois, eh, había unha empregada despedida, había outra que houve que proceder ao seu despido, e isto, digamos, que era unha cousa tras, tras de outra e que non, non, se, non se lle podía facer frente a todo isto que estaba pasando, non? Entón, pois evidentemente, o que quixemos foi eh pois chamar a atención do presidente, tratar estes temas en xunta directiva. Eh vimos que o presidente daquela promesa que nos fixo de buscar diñeiro debaixo das pedras e eh, de que el íbamos a ir ás administracións, e íbamos a visitar pois os organismos, pois daquelo non se produxou nada. Eh, eh incluso, pois bueno, se estaba estaba sucedendo co tema dos socios, pois eh, un grave problema que era que trimestralmente se viñan eh, producindo eh, devolucións de recibos, así como de 27 que tiñan uns custos e que ademais esa xente sistematicamente os viña devolvendo non só dun solo trimestre, sino de dous ou de tres e inclusive do ano pasado, eh, e non se tomaron medidas, eu pedinlle que tomara medidas, e bueno, tampouco tampouco as tomou e ao final pois eh, chegou o momento de que el tiñe un a Cuba eh, e, e aí nos quedamos, aí nos quedamos, nos pedimos de que que antes de ir a Cuba que había que tratar este tema en xunta directiva e obviou un pouco tratar o tema en xunta directiva eh, e, se foi, se foi e, eh, deixándonos con un crédito de 20.000 euros que había que, que renegociar con Caixa Nova que vencía o día 15 de xullo e que el xa non estaba aquí deixándonos ademais eh, un suizo que tiñemos coa coa esa empregada que, ademais, había chegado a un acordo, a unha negociación para eh, salir o xuzgado e eh, chegar a un acordo económico, e, eh, e, eh, eh, tampouco non sirveu o documento que lle deixou a, aos vicepresidentes para actuar eh, no, seu, no seu lugar como presidente non, non sirviu eh, houve que allanarse no xudgado porque aparte de, de todo o que viñamos arrastrando non había un euro para poderlle pagar a esa empleada entón eh, chegamos, o abogado aconsellou o, o allanarnos no xudgado e así o fixemos bueno, este é un un breve resumen de todo o que pasou eh, entre outras moitas cousas. Non? Aquí o que fixemos, eh, en canto chegamos e vimos o que sucedía, foi empezar a tomar medidas económicas, porque evidentemente non se podían estar pagando 700 euros de teléfono, eh, non se podía eh, estar pues, eh, consentindo que que de algún xeito se pagara pues, unha máquina de auga, eh, que non era moito, pero había aquí reducindo gastos de, de algún sitio. Por outra banda, pois evidentemente, eh, aquí non temos entrada de cartos, non temos, ninguén nos debe, ou polo menos a mí non se me dou nada que costara que tiñan unha débeda con nós de, X, de X euros, porque hasta as actuacións do coro ao parecer estaban todas cobradas menos esas dúas, cousa que tampouco non coincidía coa gestoría. Entón, claro, eu eh, de pasar a querer levar eh, unha contabilidade eh, como hai que facer ou como corresponde a, ao cargo de, de sourería, pois tuven que pasar a, a, a proceder a eh, tomar unhas medidas urxentes para que non se desbordara digamos, os, os proveedores en Ribanosa e que non se desbordaran outros temas para os cales a xunta directiva en aquel momento tivemos que poñer cartos do noso peto se, puxo, se puxeron cartos para pagar o teléfono e poder chamar aos acreedores porque non había se puxeron cartos para pagar eh, a seguridade social Eh, se pide un aplazamento de seguridade social para que eh, nos deran un aplazamento importante porque eh, dentro dun ano non entendíamos que non debía de ser o mismo que agora outro compañeiro da xunta directiva puxo tamén cartos para facerlle frente aos intereses dos créditos que hai, que hai pedidos para esta entidade e claro, evidentemente, cando empezamos a ver os créditos pedidos a débeda que había e, sin embargo, os cartos públicos que esta entidade foi ingresando ano tras ano, pois non nos podíamos creer o que teñamos nas mans, a verdade e, e, e tampouco e, de algún xeito pois a decisión do presidente de non estar con nós aí eh, a, a, todos os días intentando solucionar este problema e, e de feito pois, a, último, a última prova de que non estaba aí para solucionar o problema foi deixarnos solos con un proceso judicial un crédito sin, sin renovar un recibo sin poder pasar posto que non estaban, eh, non existían estaban digamos, eh, mirado eh, quen realmente habría que non volver a pagar yo, recibo, pasar o recibo para que non producira gastos e quen realmente eh, eran socios ou non socios, porque os estatutos din moi claro que eh, se os socios devolven os recibos, dos recibos trimestrais pois evidentemente é xa unha causa de baixa e que se devolven os recibos anuales pois tamén é eh, eso fai que non houbera eh, digamos, un número real de socios eh, na entidade con relación aos estatutos. E claro, eran moitas cousas e ao final, pois claro, eh, o único que fixemos foi parchear como puidemos eh, moitísimas cousas que se nos viñeron en riba. Claro, de repente se encuentran con esta situación Eh... Como sento eso a los socios? Usted que é socio, algo, algo le transmitirían. E sendo membro de la directiva, como pode ser que nadie le diga oiga, queremos ver las cuentas, oiga, tenemos algunas dudas? O... Es que aquí, aquí nos estamos encontrando con con Pedro Sanz, que es un hueso duro de pelar, es un hombre que que tiene doble visión de todo. Él cobra las, las las subvenciones, las gobierna él. O sea, no hay, siempre viene con con todo digerido. Cuando tiene una junta directiva, él ya tiene todo hecho, todo premeditado. Entonces, claro, ante esto muchas directivas, vamos a ver, hay que pensar y esto lo decía el otro día Pedro Abeledo, eh, que estuvo ejerciendo de presidente de la gestora, decía que solamente había que pensar con la lógica. Si tanta gente se le marchó de su lado, ¿por qué motivo fue? Porque el único que aguanta es él, ahí. Está aguantando un pabellón que yo diría que tiene la bandera negra con la calavera. Porque es un pabellón que no, lo, no, lo, vamos, es que no le da continuidad a nadie. Entonces, él está aguantándose ahí por el motivo que sea. No sé si son motivos personales de él o alguna alguna cosa que le interese. Pero vamos, eh, las juntas directivas jamás de la vida tuvieron poder para decirle nada, excepto, y tengo que quitarme el sombrero, esta última junta directiva. Si yo hubiera estado con ellos, Pedro Sando hubiera llegado a donde, a donde llegó hoy. Eso lo garantizo yo. Para ser un poco claros con nuestros espectadores, ¿qué funciones, qué derechos y qué obligaciones tiene una junta directiva? Bueno, vamos a ver, la junta directiva... Eh, hay que contar evidentemente con un presidente, con unos vicepresidentes, eh, un secretario, eh, un, un tesorero, hay también un contador y después hay unos vocales que también forman parte de unas comisiones. Aquí está previsto en el, los estatutos eh, claramente cuáles son las funciones de cada uno. ¿no? Eh, el presidente es el, mayor, el máximo representante de esa asociación. El tesorero lleva todo el tema contable. ¿Eh? ayudado por el contador, el secretario de FE.